Que tal como están? Pontevedra xa ten todo preparado para acoller a refuxiados do buque Aquarius. O Concello xa activou o protocolo de actuación no caso de que os recursos da cidade fosen precisos. De contado afondamos na resposta do goberno local a esta crise humanitaria. Isto é Pontevedras 10. Comenzamos. Como lles estamos contando, Pontevedra xa ten activado o protocolo de actuación para a acollida de refuxiados do buque Aquarius. Dende o Concello xa se puxeron en contacto co Fondo Galego de Cooperación para analizar os pasos a seguir nos vindeiros días. De momento, aínda non saben se terán que acoller ou non a algúns destes refuxiados. Así e todo, a cidade xa ten todo listo para iniciar a acollida en canto sexa preciso. Estamos, por se acaso, claro, que non nos poden decir que veñen de camiño e nos non ter todo en marcha. Entón, estamos traballando paralelamente con ese protocolo de actuación, porque, como vos decía, hai moitos aspectos a ter en conta, que esas persoas se sintan acollidas, aspectos relixiosos, sanitarios, alimentarios que hai que ter en conta, e, ademais, a parte dun acollemento de urxencia, que iso é fácil, porque ademais nos temos xa protocolos no Concello para facer ese tipo de acollementos de emerxencia, entón, para unha actuación de emerxencia xa está protocolizado, pero neste caso estamos falando de unha posterior estabilidade nese acollemento. Entón, sabedes que o Concello ten propiedades, ten vivendas, que están os técnicos vendo por si hai que facer nelas algún tipo de actuación para poder ser acollemento permanente e, se non, buscaría a maneira de garantizar ese acollemento permanente. O Concello de Pontevedra presenta o proxecto da Redeira, un espazo dedicado á muller e feito en feminino. Neste lugar tamén estará situado o Centro de Información á Muller, que se converterá nun lugar máis cómodo e garimoso e que terá como fin orientar as mulleres para que sexan suxeito de pleno dereito. O edificio do Concello, situado en Santa Clara, comeza hoxe as súas obras de reforma no exterior. O fin deste inmoble será crear un espazo por e para a muller. É un proxecto moi ilusionante, como dicía, porque nos creemos que Pontevedra debía contar con un equipamento feminista 100% e imos intentar que a Redeira sexa tamén referencia neste punto. O CIM estará situado neste inmoble. Terá un aspecto totalmente diferente, máis agarimoso e agradable para todas as mulleres que precisen utilizar este servizo que ofertan dende o Concello. E entón, vendo que se falaba en Invisibles, o que decidimos foi darlle un enfoque totalmente diferente ao CIM e darlle un lugar de acollida, un lugar onde as mulleres, cando cheguen, se sintan a salvo, se sintan como en casa. Cheguen e digan, estou en un lugar onde estou cómoda, non me sinto agredida por o ambiente, por o lugar onde estou, e as persoas que me están a recibir entenden o que me está acontecendo e me van a iluminar o camiño. Un proxecto este, o da Redeira, que terá como fin loitar pola igualdade, que contará con programas e actividades feministas e que foi deseñado por unha arquitecta que entendeu a perfección o que solicitaban dende o Concello. Unha reforma e acondicionamento do inmoble que contará cun investimento total de máis de 80.000 euros destinado á actividade da muller, á inserción laboral, á formación e tamén á conciliación. O concelleiro popular Tomás Abeigón falou esta mañá sobre o candidato ás eleccións municipais do 2019 polo seu partido. Abeigón dixo que tiveron unha reunión con Domínguez, pero que de momento, segundo engadiu, non sabe cales son os plans de futuro do outro edil popular. En la actividad municipal, lógicamente, el mandato finaliza en el año 2019. Después, lo que decida el portavoz candidato, pues ya es algo que en su momento, pero creo que aún es muy temprano para hacer ningún tipo de valoración al respecto de futuro, cuando tenemos un año por delante, un año complejo, para poder dar el relevo a esta ciudad que lo necesita para poner un alcalde del Partido Popular. Unhas declaracións que realizaba Abeigón na presentación dunha moción que os populares levarán ao pleno deste venres. Unha moción centrada nas actividades para maiores de 65 anos que se desenvolven no pabillón municipal. Dende as filas do PP piden, entre outras cousas, que se amplíen estas actividades aos meses de xuño e setembro, e non somente a xullo e agosto, como acontece na actualidade. Otra de las medidas a adoptar es que se suprima para el curso 18-19
la actual cuota de 30,06 bimestre instaurada el año pasado y se restablezca la cuota que se venía aplicando en el año 2017 de 20 euros bimestre. O incluso, y esto es muy importante, se haga un estudio por parte de los técnicos que permita la gratuidad de la misma, dado que las clases están orientadas, como dije, a personas mayores de 65 años ya jubiladas. Ademais, nesa moción tamén solicitan que esta actividade se poida levar a outros espazos do Concello noutras zonas da cidade e tamén do rural e incluso engadir espazos da Deputación. Na segunda parte da moción, o Partido Popular tamén solicita que se acheguen á cidadanía con prezos populares outras actividades deportivas como fitness, yoga ou aeróbic. Do 16 ao 21 de xullo, Pontevedra converterase na capital do jazz coa celebración da 26ª edición do Festival Internacional de Jazz e Blues da cidade. O plato forte deste ano estará co directo na Praza da Ferrería de Don Bryant, que chega de xira por primeira vez a España con única parada na cidade do Lérez. O concerto de balde será o 18 de xullo. Todo listo para acoller dende o 16 ao 21 de xullo a 26ª edición do Festival Internacional de Jazz e Blues de Pontevedra. Ademais, este ano creo que é un programa equilibrado no sentido de que pois hai moito jazz, hai moito blues, hai americanos, europeos en todo o festival. Hai jazz máis ortodoxo, hai fusión, así que creo que pode ser unha edición que pode cumprir as expectativas de moitos tipos de público, non somente os máis, o mellor, pois puristas ou ortodoxos. O prato forte desta edición será o concerto en directo de Don Bryant, un artista que chega por primeira vez a España coa súa xira e que terá unha única parada, será na cidade do Lérez. O concerto terá lugar o día 18 de xullo ás 10:30 na Praza da Ferrería. O día 19, nese mesmo espazo, estará Ave Rábade, o 20, Walter Wolfman Washington e o 21, Stefano Bolani. Os concertos da Praza do Teucro serán o día 16, Alfonso Calvo Septet, e o día 17, Nómadas, unha edición que chegará con algunha que outra novidade, como por exemplo o jazz de taberna. Que intenta chegar o jazz, neste caso por medio dun concerto con Andrea Traverso, que é unha vocalista aquí de Pontevedra moi nova, o seu cuarteto, pois neste caso a Taberna do Jazz, que é un dos locais que está programando jazz en todo o ano aquí en Pontevedra. Tentaremos, pois, como o tempo nos vai acompañar, pois facelo na mesma rúa, na rúa San Sebastián. Ademais, todos os días do festival, do 16 ao 21 de xullo, a partir das 12 da noite, haberá jam session que terá lugar na Gramola, situada na Praza Méndez Núñez. As artes escénicas, o audiovisual e a tradición oral galega son o fío conductor da programación cultural das festas de San Xoán en Poio. Esta mañá presentaron as pregoeiras destas festas con tanta tradición no Concello. As protagonistas nesta ocasión serán 3 mulleres vencelladas co sector audiovisual galego: Teresa Fernández Valdés, produtora executiva de Bambú Produccións, e as actrices Esther Lago e Marta Larralde. E este ano, como os galegos temos fama de contadores de historias e a tradición oral galega tamén é moi coñecida, pois quixemos ter esos novos contadores de historias, como son pois as persoas que estades detrás, pero tamén diante das cámaras, e por eso temos a Eva Fernández, a Teresa Fernández Valdés e a Marta Larralde. Por unha parte, temos o que é a parte executiva dese traballo do cinema galego e por outra parte, a parte artística, que son Marta e Eva. Eu, se me permitides, sí que me gustaría agradecerlle ao traballo que se fixo desde a Consellería de Cultura e que con Letizia tamén colaborando nese traballo, e agradecer, por suposto, as persoas que de maneira activa se anotaron non é fácil a veces contactar e convencer a pregoeiros, entón, pero bueno, hai que agradecer esa vontade por parte de estas 3 pregoeiras que van a ser ese día, non?
A elección destas pregoeiras, segundo a Concelleira de Cultura e Festas, ven dada por dous motivos fundamentais. Por unha banda, representar a alma galega e matriarcal tanto diante como detrás das cámaras e tamén por simbolizar o empoderamento da muller no audiovisual galego. Este é, pois, unha aposta en valor do noso audiovisual e da nosa cultura galega. O pregón terá lugar o venres 22 de xuño dende a Casa Consistorial ás 9 da noite. E a continuación, a festa seguirá no Concello de Poio, dando comezo a un dos eventos máis agardados e celebrados no municipio, como son as festas do patrón do San Xoán. O Comité de Renfe en Pontevedra acordou por unanimidade convocar paros laborais dende o 23 de xuño ao 25 de xullo. Estes paros veñen motivados pola falta de cadro de persoal para cubrir dun xeito eficiente os postos de venda de billetes de información nas estacións de Pontevedra, Vigo Guixar, Vigo Urzaiz e Vila García de Arousa, que está a supoñer unha saturación de traballo ao persoal. 13 persoas recoñeceron onte na Audiencia Provincial de Pontevedra que pertenceron a 6 grupos que hai 12 anos traficaban con drogas en Pontevedra capital, o Grove, Ribadumia, Meis, o sur da provincia e tamén en Portugal. Na bancada dos acusados tamén se sentou o exaxente de Policía Nacional Lucas Rodríguez, que negou a súa implicación. O escrito de acusación da Fiscalía recolle que compaxinaba a súa actividade profesional como Policía Nacional coa súa dedicación para distribuir cocaína. Pontevedra é a cuarta provincia do Estado español na que máis condutores perden todos os puntos do seu carnet, tan só vese superada por zonas como Barcelona, Madrid e Sevilla, respectivamente. Ademais, é a provincia galega na que máis condutores quedan sin licenza ao acabar os seus créditos. O pasado ano, un total de 834 condutores pontevedreses perderon todos os créditos do seu permiso de conducción, o que supón un 18,4% máis con respecto ao exercicio do ano anterior. O Complexo Deportivo Miguel Anxo Pazos de Poio acolleu esta mañá unha xornada de convivencia dos 5 centros educativos do concello. Os alumnos de cuarto de primaria foron os encargados de desfrutar desta xornada deportiva, onde puideron practicar fútbol flag, pádel surf, billarda e duatlón, todos eles deportes que se ofertan no municipio. Xornada de convivencia lúdico-deportiva a que viviron os estudantes de cuarto de primaria dos 5 centros educativos do Concello de Poio. Unha cita que se desenvolveu no Complexo Deportivo Miguel Anxo Pazo e dende ali estes rapaces puideron practicar pádel surf, fútbol flag, duatlón e billarda. Están vivindo, pasando moi ben, moi ben, moi ben. E a convivencia que é do que se trata, volvo a insistir, é moi boa entre os rapaces, temos os mesturados de todos os colexios en cada grupo e moi ben. Os protagonistas destas xornadas estiveron encantados con esta iniciativa. Estuvo bien, nos divertimos e conocimos a gente nueva. Sí, estuvo moi ben. Fixemos moitas cousas variadas e tamén estuvo moi ben. Moi ben. Por que? Por que che gustou? Porque facemos cousas variadas e me o pasei moi ben. Me pareceu moi ben. Por que che gustou? A ver. Porque estiven con os meus amigos, coñecidos, porque fixen moitos amigos. Encantoume. Por que? Porque estiven con nenos novos e porque gústame facer deporte. Xenial, porque pasábamos xenial. Por que? Porque xogamos a diferentes xogos que estaban xenial. Moi chula. Por que? Porque estuvimos todos xuntos e lo pasámoslos moi ben. Iso sí, entre os 4 deportes temos un gran favorito. Lo de fútbol flag. Fútbol flag. O fútbol flag porque me gusta o rugby. Pois o fútbol flag. E o fútbol flag e o pádel surf. Por que? O fútbol flag porque encántame o fútbol e encima é fútbol americano e o pádel surf porque simula as olas do mar e así. Foi o de surf. Unha xornada de convivencia que serviu para chegar a estes estudantes a deportes que se ofrecen dende o Concello de Poio, xa que este municipio conta con escolas deportivas de pádel surf, de billarda, de duatlón e de fútbol flag. Así poñemos o punto final a este Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa nos minutos aquí en Canal Rías Baixas co Contrastes. Hoxe cunha edición moi futboleira, non o perdan. Vémonos mañá, como sempre, coas noticias da xornada. Adeus.